Yo te tengo que ajustar el PF. Si te... Solo saca imagen. Vale. Bueno, de volta de novo nesta 13ª subida Taboada. Xa o dorsal 40 José Manuel Castro da escudería Taboada en línea de salida. Pornos un poquinho donde habíamos deixado, que foi nese pequeno percance de Jaime Andrade Freitas da escudería Talariño, o piloto luso co BMW que tiña ese pequeno percance. Aparte, Quique, na mesma zoa que o tiña Rubén na manga de adestramento. Estuveche falando máis ben un poquinho con estes participantes que están para tomar a salida. Curva delicada, Semella que sí, que vai ser a curva do fin de semana, por decirlo así, non? É unha curva que ves dunha zona moi rápida, tes que facer unha frenada en apoio. Bueno, se chega con moita velocidade ou co coche, digamos, demasiado solto, que é o que seguramente lles pasou, pois pode haber estes pequenos percances, non? Obviamente quedou todo nun susto, non pasou nada, non se mancou ninguén, está coche retirado. Vamos continuar con esta primeira manga de adestramentos. No, primeira manga oficial, primeira manga oficial, perdón. Nada, vamos a ver que tempos fan os da categoría 5A, que son os que van tomar a partida. Así é, como digo, dorsal 40 José Manuel Castro da escudería Taboada con ese Renault Megane posto disposto para tomar a salida cando os quedaría de ok. O que dicíamos antes, as condicións son mellores porque a pista, por así decir, a trazada está máis rápido e tamén máis perigosa. Sabemos que hai menor grip, ao estar recén asfaltado non hubo tanta circulación, non hai tanta goma neses 3 kilómetros, polo tanto é verdad que sobre todo nos apoios pois vese que falta ese grip, ¿no? Así que, como che decían ahora, sobre todo, vamos a ver estes participantes que están ahora aquí, porque, bueno, teñan un poquinho o tema dos neumáticos e da temperatura. Xa escoitámoslo luxir dese dorsal 40 de José Manuel Castro da escudería Taboada co Renault Megane Coupé, que, como digo, enclavado nesa 5A, vai por de novo en marcha esta primeira manga oficial da subida Taboada. Saída para el, recordarvos que podedes seguir a primeira parte da trazada cos nosos comentarios, un servidor Samuel, o que lle fala Quique, o que está ao meu carón desde a páxina de Gubi, o dron de Gubi Social Media, a páxina de FGA, e se non temos outro dron, o que está na segunda parte da carreira, que podedes acceder co enlace de Izan_Gómez, que é o que se encarga de levar as imaxes desa segunda parte da carreira. Como digo, seguimos en marcha xa nesta primeira manga oficial. Xa retomaba actividade e tomaba salida do dorsal 39 Jorge Rodríguez con Rally Actividad competición con ese Peugeot 207, e xa dorsal 38 Noel Rodríguez posto e disposto, Noel Novoa, perdón, da escudería Carballiño, posto e disposto para tomar a saída. Como digo, dorsal 38 como va último en tomar a saída, Noel Novoa da escudería Carballiño con ese BMW i36. Turno ahora para Juan Manuel Carballo da escudería Luintre, da escudería Ourensá con Fiat 131 Abar, que posto disposto toma salida. Neste caso temos que corregir porque era Jonathan Corbacho de Busha Motorsport co Renault Clio Williams mantido por Campaña Sport, o que tomaba saída esta primeira manga oficial. Precisamente, Samuel, falábamos ahora nestes intres con Jonathan Corbacho, el mismo nos comentaba, ¿no?, que seguramente na xornada de mañá domingo, se manteñen as condicións meteorolóxicas, dado a goma que se vai acumular no asfalto, é moi probable que haya unha baixada sustancial nos tempos que marquen hoxe. Seguramente, Kika, así será. Tomaba saída ahora mismo dorsal 35, chegado ao centro de Galicia da escudería La Lindeza, Donato Santomé con un precioso Mitsubishi Lancer Evo 4, xa fora da categoría 5A, senón que dentro da clase 4 da categoría 1.
Mentras pronto xa se van chegando os tempos e actualizando os tempos. Tomaba salida o dorsal 33 Antonio Ciza Álvarez de Más Taller Competición con outro Mitsubishi Lancer Evolution, neste caso de categoría 3. Paró. No. Volvió a arrancar. Esto lleva un retraso de 5 o 10 segundos, ¿vale? Escúchame, lleva un retraso de 5 o 10 segundos, ¿vale? Entonces, aunque pase algo, darle 5 o 10 segundos. Vamos cos primeiros tempos da categoría 5A. José Manuel Castro Martínez con Megane Coupé cun tempo de 2.06.202 e Jorge Rodríguez co 207 LW Cup 2.09.941. Mentras chega máis tempos a esa línea de meta, vamos con máis salidas. Neste caso, dorsal número 32 RMC Motorsport por Francisco Javier Ferrero con Mitsubishi Lancer Evo 6, o que tomaba salida. Fijaba meu, RMC Motorsport, un poquinho de actualidade nestes intres, porque bueno, dar a noraboa desde aquí a Roberto Méndez e a todo o seu equipo por ese proxecto xunto á Federación Española da construción dun Rally 1 nada menos para o Mundial de Rallys 2027. Xa temos tempo en meta para Jonathan Corbacho, 1.54.945, o que o coloca momentáneamente na primeira posición da clase 5A. Como dicimos, según vayan chegando máis participantes, eses tempos se irán baixando. Neste caso, saída para Joao Carlos Vázquez, o piloto luso da escudería Talariño con o BMW 392C, xa encuadrado na clase 3 da categoría 1, tamén con unha planta fantástica, Siguen chegando pilotos a esa línea de meta. Xa ahora mismo refrescamos os tempos. Temos os primeiros tempos da clase 4, Samuel. Donato Santome 2.17.528 e Jaime Andrade Freitas 15 minutos 34. Así é, os dos participantes da clase 4. Dentro de a saída ahora Miguel Ángel García Maki Sport con ese Citroën Saxo SCC, o piloto vigués que vamos a ver como se encontra nesta subida tabuada, un combustible da montaña. Supoño que non tuve ocasión de falar con él, pero moi do gusto da subida tabuada, porque ao final é un home que tamén lle gusta correr en rallies, bueno, unha subida que se pode adaptar bastante a él. Sí, ao final tamén leva un coche que se presta para este tipo de subidas, un coche feito íntegro por él, que está recién, podemos decir, feito de novo, está estrenando a quinta boada. Veremos do que é capaz ao longo do fin de semana. Moita sorte para Maki, como non é outra, e alégranos moito decide contar que o último en tomar a salida, pois nada máis nada menos que Rubén Blanco Pereira de Senra Sport con ese Midjet Super Turismo que tomaba salida. Tomaba salida despois do percance da manga de entrenos, así como a salida xa para Manuel Senra con ese 306, con esa música celestial cada vez que arranca desde esta grella de saída, desde esta saída da subida taboada destes 3 km 300 metros. Salida, como digo, para él, vamos a ver que é capaz de facer o de Dumbría cando xa temos a últimos dos carrozados en tomar a salida. Jorge Pérez Alonso, o vigués da escudería Pontevedra, estreando esa montura espectacular, ese Porsche 992 GT3 Cup, o último dos carrozados en acometer esta primeira manga oficial ante a ausencia de Javier Carballo, que non toma partida nesta primeira manga oficial, e como digo, sei o fallo vigués que é o que cerra este apartado de carrozados. Temos tempo xa para Maki Samuel, 1.57.304. Tempo para o vigués. Vamos a recordarlle mentras actualizamos os tempos, Quique, como decíamos, non vamos ter que esperar a que baixen os no carrozados hasta a línea de saída, xa que os temos todos aquí.
porque, bueno, co impasse da manga de adestramentos tomou a decisión de baixar a todos os coches, a baixar a carrozados e non carrozados para o máis, máis rápido posible darlle saída tamén a eles, non? A agrupación os 8, o sea, Carcross, así como Fórmula de Barqueta, para que podan afrontar esta primeira manga oficial. Para menos, ¿no? Ya están todos aquí, para menos, ¿no? Terminar a manga. Temos xa tempo de Manolo Senra en meta, 1.48, 1.76. Seguimos refrescando tempos, Quique. Como digo, xa damos finalizada esta primeira manga oficial no apartado de carrozados, donde, bueno, pois a espera de os primeiros tempos Jorge Pérez Alonso xa o temos como mellor tempo, cumplen os pronósticos como non podía ser de outra forma, con un tempo de 1.41.6. Vemos que ainda está un par de segundiños por riba do récord que conseguiu facer o ano pasado, seguramente sea por falta de adaptación. Bueno, era lógico, un pouco esperado, non? Ainda que as condicións son boas, está estreando o coche, abre esta temporada, primeira carreira, entonces, polo tanto, dentro do esperable, por así decirlo, lógicamente marcando a pauta, sendo máis rápido dos carrozados, pero sen ningún tipo de risco, non? Dentro desa seguridade, conocendo o coche, disfrutando del, polo tanto, pues, o piloto vigués facendo vos os pronósticos, pero sin volverse loco, como Manuel Senra, con un tempo de 1.48.1 por detrás de Jorge Pérez Alonso, e Rubén Blanco Pereira con un tempo de 1.51.7. Se che parece, Samuel, ahora que imos ter un impasse para retocar parte do xente da organización, vamos repasar 3.1.3 e terceiro Rubén Teijido Álvarez con un tempo de 1.58.433. Primeira clasificación nesa 5C nesta primeira manga oficial. Vamos, se che parece, coa 5B. Vamos con ela. Lidera nesta primeira manga oficial David Rodríguez cun tempo de 1.54.778, seguido de Carlos Rodríguez cun tempo de 1.55.215, e na terceira posición Rodrigo Álvarez cun tempo de 1.59.651. Repasada 5B, seguimos avanzando nesa lista dos participantes que xa chegaron a meta, neste caso os da clase 5A. Temos liderando a Jonathan Corbacho cun tempo de 1.54.945, seguido de José Manuel Castro cun tempo de 2.06.202, en terceira posición Jorge Rodríguez cun tempo de 2.09.941. Repasados esas clases, da clase 5, tanto da C, da B e da A, podemos irnos á clase 4, donde temos, creo que, dous participantes. Así é, Samuel. Temos en primeira posición a Márcanos a Donato Santomé 2.17.528, e segundo Jaime Andrade Freitas con tempo de 15 minutos 34 segundos. Moi ben, Quique, repasados os tempos de esos dos participantes na 4, vamos, en este caso, coa 3. Na que lidera igualmente que a manga de adestramentos José Manuel Senra cun tempo de 1.48.176, seguido de Francisco Javier Guerrero cun tempo de 1.54.598, e terceiro Miguel Ángel García Maki cun tempo de 1.57.304. Vamos avanzando a eses carrozados que xa chegaron e disputaron esta primeira manga oficial, neste caso, nesta clase 2. Cales son os tempos e a clasificación? Simplemente a Jorge Pérez cun tempo de 1.41.678. Destacamos a ausencia de Javier Carballo nesta manga, que, bueno, pois os pequenos problemas que arrastrou nesa manga de adestramentos no Porsche facían que neste caso o de Escudería Luintra non este presente nesta primeira manga, confiando en que este presente nesa segunda manga de oficial. Así é, Samuel, tamén temos noticias de que Senin tamén tuvo un pequeno percance mecánico na súa nova NP01 que están intentando solventar para tomar partida na segunda manga oficial.
esperemos que así sea, non? Porque é un aliciente único Sí, ter ese piloto. así é, ao final é atracción, non podía ser de outra forma, non? A presencia de Jacobo Senin con esa nova NP01, lóxicamente, pois, según nos comentaba, igual ese arrimar un pouquiño de máis no trazado nesa primeira manga de adestramentos facía que non estuvera todo 100%. Xa sabemos que para levar ao límite unha máquina destas ten que funcionar todo perfectamente. Igual detectaron que non era así, preferen esperar e, bueno, dar con todas as condicións óptimas para esa segunda manga oficial. Repasados os tempos en apartado de carrozados, esperando que a escudería Taboada faga o seu traballo e dé ok para a saída de non carrozados, o que podemos decir, Quique, se che parece ben, sobre todo para os amantes da montaña que nos están seguindo ahora mismo, sobre todo co audio, non? Porque non temos imaxes, temos o dron descansando, podemos irnos a algunha proba que se está disfrutando por aí fora. Neste caso, corríxeme, se nos vamos ao Campeonato de Europa, donde temos algún que outro español salientable por aí. Correctamente, Samuel. Hoxe tamén se está disputando a primeira subida do Campeonato de Europa en Austria, donde temos representación española. Temos a José Beiraola en sétima posición, a Alonso Liste na 16ª Galego, posición, Javi Villa na 20ª posición. Bueno, os españois que tamén dando todo o que teñen, deixando o pabellón ben alto en Europa. Quero vin antes por aí que o primeiro clasificado non é sorprendente, xa que Christian Merli o pluricampeón, non? A verdad que, bueno, temos a sorte de poderlo disfrutar en algunha proba que nos toque de cerca. Xa non é a primeira vez, a verdad que cada vez que o temos nunha lista de inscritos por aquí cerca saltan as alarmas de ir a velo. Tamén temos, ahora buscarás, teremos carreira tamén por aquí cerquiña, e con algún nombre que nos gustaría e desexábamos que estuvera aquí. Finalmente non puido ser, non están aquí presentes, pero bueno, había unha frase que decía un adestrador meu que era: vamos a celebrar as presencias e non lamentar as ausencias. Por lo tanto, vamos a quedar con esa frase. Algún nombre que hai por aí correndo, pois neste caso na provincia veciña, pois que pronto podan retornar no Campeonato Galego de Montaña. Correcto, Samuel. Temos a subida Vega da Espinareda en León, donde temos participando a nada máis e nada menos que a Alexis Vieites coa Lola T96, a Pablo Rey co Fórmula SMB X21 e a Xian Prado co Fórmula Utera Evo 2, na cual de momento no warm-up, que é un extra a man de entrenamientos, por decirlo así, temos tempo de Xian Prado cun tempo de 1.58.759 e de Alexis Vieites de 2.26.201, e sigue marcando en carreira a Pablo Rey, polo que deduzco que tuvo que pasar algún tipo de incidencia con Pablo e Alexis decidiu tirar hasta meta igualmente, porque semella que é un tempo demasiado elevado. Bueno, repasado un pouco esas clasificacións, temos que estar agardando a que, neste caso, dirección de carrera de OK para que os non carrozados xa se presenten nesta línea de saída e afronten a primeira manga oficial. Temos ahora mismo as 17 horas 31 minutos, como digo, aquí na provincia lucense, en Taboada, con unha temperatura fantástica, 20 grados perfectos, suaviños, para disfrutar da subida está excepcional. A verdad que bueno, pues o que pedimos é que as medidas de seguridade sigan respetándose así de ben. A verdad que hai que salientar o bo comportamento, o pouquiño que nos chega aquí, é que todo está perfecto, o comportamento do público fantástico, todo o mundo ben situado, a sombriña, disfrutando, que é o que queremos. Que non salgan a carretera e na que non haya participantes na pista. Mentras Kiki, vai a decir, mentras esperamos a saída dos non carrozados, ibas falando un pouquiño cos pilotos por aí atrás, esas sensacións que teñen, un pouquiño a queixa que había, é que vas a explicar un pouquiño ti eso das mantas térmicas, do calentamento de neumáticos, porque bueno,
ahora mismo quérense quitar, non? Esas mantas térmicas, bueno, hai neumáticos que se adaptan mellor a coller temperatura rápido, outros que non collen temperatura. Bueno, a verdad que na montaña o tema de neumáticos é super importante, non? Sí, a verdade é que a tendencia ahora mismo tanto no Campeonato de Europa como no Campeonato de España é a retirar eses calentadores. Aquí, como dixemos ao principio de todo da retransmisión, esta subida ten unha particularidade, que as asistencias están na meta cando normalmente están antes da salida, entonces sí, eso fai na especial, desde logo que iso, que ao final teñas as asistencias na meta, que teñas que subir e baixar para dar inicio á salida, ao final trastoca un pouco os plans, é algo diferente, Sí, non cabe duda, non? No resto de pruebas os pilotos apuran hasta o último segundo para retirar os calentadores, digamos, para salir cunha boa temperatura de goma a carreira. Bueno, pois nesta subida non é así, pero bueno, volvemos a repetir que a tendencia a nivel europeo no Campeonato de España é a retirar os calentadores. Sinceramente, opinión personal de Quique Blanco, eu non o miro moi factible, porque ao final tú sales cunha nova NP01, por exemplo, cun Porsche como de Jorge, con rodas frías, frenos fríos, e iso un pouco é perigoso. Primeiro é perigoso, xa non estamos falando de tempos mellores ou peores, estamos falando de que xa se ponga a seguridade do piloto en entredito, porque, bueno, ao final son trazados como pode ser corto, de 3,5 km, donde necesitas que a temperatura do neumático xa sea óptimo para que traballe 100%, que sea efectivo, e lóxicamente pode haber algún parón, como está sucedendo, o que conleva é que, pois, bueno, esas rodas se enfríen. Como digo, hai marcas que son capaces polo seu composto de coller antes temperatura, pero hai outros que lle custa un poquinho máis, e, bueno, ao final mismo che decían os pilotos, non? Os que estaban a puntiño de sair, comentábate un poquinho, pois, estes detalles. Sí, a ver, ao final na montaña o que predominou durante moito tempo foron os neumáticos Avon, non? Que é un pouco, digamos, o que ven sendo Hoosier, pero Hoosier ten unha particularidade, polo que nos comentan os pilotos, é que tarda un peliño máis en coller a temperatura óptima para que o neumático traballe en condicións óptimas. Non obstante, sí que sería bonito falar con Jacobo Senín, porque el é un dos pilotos que se están cargando de desarrollar os diferentes compuestos que ten Hoosier, e que el nos comentara en que están traballando ahora mismo, non? Ao final, calquera das marcas funciona ben. Avon sí que é verdad que sempre foi o neumático top da montaña, por decirlo así, pero agora a tendencia en Europa tamén é montar tanto Pirelli como Michelin, pero repito, calquera unha das marcas fai a súa función. A particularidade que ten Hoosier é iso, que o neumático ten maior durabilidade, e agora no que están traballando é que chegue a ter esa temperatura inicial, que é o que botan un pouco en falta os pilotos nos primeiros kilómetros, non? Pues moi ben, Quique, explicado ese tema neumáticos, mentras esperamos que parece que a demora está sendo un pouquiño máis do que agardábamos para esa salida dos non carrozados. Se che parece que ainda despois o faremos nesta temporada da 2026 da montaña galega. Arrancamos aquí, como decíamos, na 13ª subida taboada, pero vamos a repasar un poquinho o calendario que temos para esta tempada. Como digo, arrancamos na provincia lucense en Taboada, onde nos encontramos, para despois pasar xa no mes de maio, 22 e 23, 24 de maio, a quinta subida a Vilar de Barrio. Despois volvemos á zona luguesa, a zona lucense, o 26, 27 e 28, coa 13ª subida a Ponte Nova. Volvemos despois a Pontevedra, estradas pontevedresas, o 31 de agosto, 1 e 2 de setembro, a subida a estrada, 30º subida a estrada. Vámonos despois a sétima subida, xa en agosto tamén, 21 e 22, 23, subida a Taboadela. E de momento cerrando o círculo da montaña, pois canterrenteras o sur pontevedrés, nesa 11, 12, 13 de setembro, nesa novena subida a Ponte Caldelas.
non E aquí, sei Samuel, desas si subidas me todas, permites, non sei que nos podes comentar, que nos podes decir. a verdad que son todas muy bonitas de tanto para ver como para correr. Sí que é verdad que un pouco a tónica entre todos os pilotos entendidos na materia, non? Na montaña, digamos, que Vilar de Barrio é unha subida que cumpliría, digamos, os estándares dunha subida do Campeonato de Europa por trazado. A subida a Pontenova é unha subida rapidísima que é moi bonita tamén. A estrada, tú estuveche presente algún ano nesa subida, é unha subida un tanto peculiar, non? Porque había un piloto fai uns anos que se chama Silvio Fernández que decía que una subida tiene que ser subida. Yo tengo que llegar arriba con el coche, literalmente, é o que nos contaba, e bajar apagado. Pero bueno, para gustos están os colores, a subida a estrada é unha subida preciosa, e a vista está que todos os anos ten unha inscripción magnífica, non? Despois, Taboadela é a subida da casa, unha subida moi rápida tamén, que comparte trazado con un dos tramos do Rally de Ourense. A subida a Ponte Caldelas igual, non? É unha subida que comparte parte do trazado con dos tramos do Rías Baixas que son espectaculares, vamos. Así é. A pregunta é, se tuveras cartos e tuveras que correr unha, solo unha, e tuveras que elixir sin despreciar a ninguna das outras, lógicamente, porque cada unha, ti mesmo acabas de explicar, cada unha ten a súa peculiaridade, te chatar. Sí, non nos podemos olvidar tampouco da subida a Santa María de Olla. Tampouco, efectivamente, hai subidas que están fora ahora mismo, que non están calendadas. Penso que é unha das subidas tamén que a familia Esperón, que fai un traballo, vamos, en pollo tamén fantástico. Bueno, hai subidas que a verdad que quedan aí, non? Temos unha sorte moi grande, non? De poder contar con todas estas organizacións que non dudan ningún segundo en tirarse o barro, como digo eu, porque isto leva moito tempo preparalo. Desde aquí reitero o que decíamos ao principio da retransmisión, agradecer a organización da subida Taboada, Escudería Taboada, Federación Galega de Automobilismo, así como Xunta de Galicia, todos os que fan posible que estemos hoxe aquí, que se estea iniciando o campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Montalegre. Temos xa parella de salida preparado para salir o primeiro dos participantes da clase 8, Samuel. Así é, Quique, xa Óscar Cros presente nesta grella de saída, o noso piloto do dron, Julio, que xa o levanta o dron, xa o leva ao seu sitio tamén, todo posto e disposto para volver retomar esta primeira manga oficial. Como ti ben dices, xa os pilotos do Carcross presentes para a continuación desta primeira manga oficial que se está a disputar aquí no territorio lugués, nesta fantástica zona, porque a verdad que temos unhas vistas auténticamente privilexiadas, con parte da saída coa montaña lucense vendo pa nós, por lo tanto, pues sitio, como digo, idílico para a realización da subida. Sitio idílico. Vamos a preguntarlle a Julio que temos diante. Julio, dron preparado? Non carrozados preparados, todo preparado. Miguel, que o temos aí super ajetreado, a posto e disposto para dar ok, por lo tanto, en breves xa o teremos aquí para a salida, para dar a salida. Eso, A punto de sair, Samuel, xa os vehículos da clase 8, os Carcross. Veremos a ver se alguén é quen de acercárselle un pouquiño os tempos de Alfonso Bentín, que a este paso é a referencia, está claro que a referencia xa na primeira treito de adestramento marcaba o tempo a batir, lógicamente referencia tanto para que compiten como que está de público, non? Porque é un hombre que temos señalado. Vamos entón con eses non carrozados, xa toma saída neste caso o dorsal 24 Iago Puertas Pombal da Escudería Pontevedra, con ese Jakar Cross, que é o primeiro que fai acto de presencia nesta subida, nestes 3 km 300 metros, nesta carretera Lugo 611 que marca esta subida Taboada. Dorsal 23, neste caso Martín Torres Castro da Escudería Sampaio,
o King Car 1604 nesta clase 8, que é o segundo en tomar presencia. A verdad que cada vez que os vexo teñen un mérito espectacular, todo aquel que corre con Carcross. Sí, a verdad que non ten que ser nada fácil, non ir como van cada un deles, porque, bueno, recordemos que son monturas que están creadas para correr sobre todo en terra. De feito salen con rodas de terra e ten un mérito increíble, non? Mérito increíble, a verdad que nos facíamos a subida primeiro da mañán, ten un mérito máis que increíble. Donde chegan esos límites, donde buscan eses garras raíz. Como digo, impresionante este piloto de Carcross. Vamos a coa seguinte a saída do seguinte participante. Tomaba saída anteriormente José Ángel Rodríguez García de motor Pollo, e ahora faino Efraín Díaz Pérez de máis taller de competición con ese Semog Bravo, que, bueno, como digo, buscando pues os límites do Carcross, que non é nada fácil buscalos. A espera da chegada dos primeiros participantes desa clase 8, Quique, que xa temos algún tempo en línea de meta. Así é, Samuel, xa temos dos participantes en meta. Temos a Martín Torres Castro cun tempo de 1:51.229 cun King Car, e Iago Puertas Pombal con un Carcross con 1:56.679. O tempo de Martín Torres Castro, a verdad que tomoso en serio esta primeira manga oficial. Máis saídas dos seguintes participantes. Neste caso xa dorsal número 17 da escudería Taboada, José Luis Otero Gómez, o Yacar, que, bueno, pues xa enfila estos primeiros metros da subida Taboada. De boa performance, Samuel, do becado da Federación Galega de Automobilismo, Alejandro Pereira, con un 52.445. Recordemos que é un rapaz que está debutando nesta subida cun Carcross, non é nada doado. Nada doado, a verdad que... Mientras vemos la salida de Fernando Varela Costolla, como decías, Quique, non é nada fácil estar o becado da Federación debutando nesta montaña, neste trazado, e facendo tan bons tempos. A verdad que, bueno, enhoraboa tamén aos pilotos becados, unha boa formación, unha cousa que fai falta desde a base. A verdad que sí, temos unha suerte de que a Federación siga apostando por buscar xóvenes talentos para poder darlles unha oportunidade que o mellor por libre non a poderían ter. Bueno, a vista está que hasta o momento Alejandro está facendo un traballo increíble. Tomaba salida tamén o dorsal 15 Aaron Goce sexto. E tamén en fila estes primeiros metros o dorsal 14 escudería Pontevedra, César Domínguez González con Carcross, como digo, enfilando os primeiros metros que antes comentábamos un pouquiño en baixada para llanear un pouco e para empezar así despois que a subida en sí, non? Así é, Samuel. Temos xa a Pablo López en meta con un tempo de 1:50.443, bo tempo de Pablo, que tamén está debutando na montaña. Saída para Adrián Picaño da escudería Estradense con Carcross tamén. Como tú dicías, os tempos realmente os que se están vendo xa nesta agrupación 8 nos Carcross, coa dificultade que decías ti, ao final rodar de terra, trazado limpo, trazado novo, sen moita goma, sen moito grip, hai que ir a fondo para facer eses tempos. Hai que ter moito valor, a verdade.
dorsal 11 neste caso, Joaquín de las Heras Novo, da escudería Pontevedra tamén, con la base SX01, que afronta estes primeiros metros da subida bueno, pois co difícil reto de meterse no grupo cabeceiro. Non vai estar fácil, meterse no grupo cabeceiro desta clase 8. Podemos ver que os tempos cada vez se están acercando máis. Temos tempo de dar un goce en meta, 1:51.343. Así é, tempo xa para el, así como salida nesta línea de salida para Ramón Rigueira Fernández da escudería Taboada, que co seu la base pois tamén se enfila os primeiros kilómetros. Bueno, primeiros kilómetros non, a verdade que é unha subida ao sprint totalmente, todas son, pero esta ainda máis. Temos tempo xa de César Domínguez, que é un dos chamados tamén a pelear por esos puestos altos na clase 8. 1:50.111 a 3 décimas de Pablo López. Cuidado, 3 décimas, menos que un suspiro. Cando xa salía tamén Adrián Pereira Losada, o Convento Motorsport Escudería. Pois la verdad que, como decimos, vai estar moi caro. Sabemos que a referencia de Pisco, pero vai estar moi caro meterse no podio. Sí, está claro que sería unha sorpresa, non? Que algún dos participantes da clase 8 dera estado nos tempos de Pisco, porque realmente é moi complicado facer o que fai Pisco, pero bueno, sí que é verdad que de aí para baixo vais a vender bastante caro, Así é, Quique, a verdad que, como digo, podio bastante caro. Sí, caras. Nos sacos, no mismo sitio. Sí, baixouse o piloto. Baixouse o piloto, sí, sale correndo. No. Baixouse o piloto, pararon atrás. Bueno, incidencia que vamos a comentar ahora de quen se trata. O que podemos dicir é que, se non me equivoco, na mesma zona. Al final dixo Quique, vais en la curva do fin de semana, e así está sendo a curva do fin de semana. A verdade é que unha curva un pouco compleja, non? Xa nos comentaba, non? Antes falabas con algún piloto, a descripción da curva, unha curva rápida en apoio. Coméntanos un pouco porque está sendo a curva do fin de semana. Falaba concretamente con Johnny Corbacho, non? Que ao final xa antes de renovar este trazado era unha curva a cal se chega a moita velocidade, non? Chegas co apoio totalmente do lado dereito, calquer mínimo despiste de segundos, pois vamos a ver de quen se trata. É o que estamos intentando confirmar. O que estamos intentando confirmar de quen se trata. O que sí podemos decir, lógicamente, que todo ok, na mesma zona. O piloto xa saliu do Carcross, o sea que o primeiro e o máis importante no apartado físico, todo ok. E xa se pon a escudería Taboada novamente en funcionamento para intentar retirar o máis rápido posible ese Carcross da pista, pero como digo, o máis importante é que non hai consecuencias físicas. A ver se nos confirmas aquí, que se podes intentar confirmarnos de quen se trata, porque temos a imaxe aquí pero non nos dá chegado de quen se trata. Se non... Asegúrate. ¿Quién fue? Es que estoy intentando... ¿Sí? Ramón Rigueira. Vale. Bueno, de momento as informacións que nos chega ahora da organización é que trataríase do dorsal número 10, Ramón Rigueira Fernández, da escudería Taboada. Como digo, o máis importante é que non hubo consecuencia ninguna, que é o que se trata, o máis importante. Piloto ok, sí que hai que retirarla, por eso a escudería Taboada xa está en funcionamento. O que sí, na mesma curva, 3 incidencias no que vai de subida, 3 incidencias no que vai de subida,
é dicir que todos no mesmo punto, tanto no manga de adestramentos con Rubén como despois co piloto luso Jaime Andrade e agora co piloto do Carcross Ramón Rigueira, todos no mesmo punto. De feito, xa había os sacos colocados, o guardarraíl xa había sufrido as consecuencias das anteriores pasadas, das anteriores mangas. Bueno, hai que sacar como digo, o Carcross desa zona, e supoño que todos os pilotos ahora cando cheguen arriba e falen entre eles neses paróns que se fan, anotada anotada porque movo o mundo dos rallies, pero máis que anotada mentalmente da curva que se trata. Bueno, estánnos dicindo desde a organización que vamos a facer un impasse de uns 15-20 minutos porque hai que retirar o vehículo. Sí, a verdad que quedou, temos as imaxes. De feito, os que estades vendo a retransmisión pola canle da FGA seguindo ese dron de Gubi Social Media, que é o que retransmite, dá señal a canle da FGA. Sen embargo, como digo, tedes tamén o dron de Izan Gómez no canal Izan_Gómez, que está na segunda parte do trazado, se queredes velo, que tamén é donde nos está marcando, estamos vendo esas imágenes dese Carcross accidentado. Por lo tanto, como ben decía Quique, non nos gusta ter que facer estos paróns, pero son obligatorios. Ante todo hai que asegurar todo para poder, lógicamente, asegurar todo, como dirían nas películas, non? Asegurar o perímetro, ver que todo está ok. Neste caso, Julio baixa o seu dron tamén para que descanse e cargar baterías. E como digo, facemos un impasse calculado de 10 minutiños. En 10 minutiños quedanos por sair. Quedamos no dorsal, o último que se deu saída, quero recordar que foi o dorsal número 9, Adrián Pereira, así é. Por lo tanto, faltanos 8, iba a decir 8. Adrián, que terá que baixar novamente porque o sacar de bandeira vermella baixará. Teremos esos 8 últimos participantes non carrozados. Bueno, 7, porque recorda que Jacobo pues tampouco baixou nesta manga, non vai subir. Por lo tanto, perdón, esos últimos 7 non carrozados para dar por finalizada a primeira manga oficial. Como digo, nun sintres retomamos e damos por finalizado, para finalizar, mellor dito, esa primeira manga oficial.